Chámome Carlos López e son o candidato do Partido Socialista de Galicia PSOE á alcaldía de Fonsagrada nas eleccións que se van a celebrar o 28 de maio aquí en Fonsagrada. Cuáles son os retos e cuál é o futuro de Fonsagrada según os socialistas? O desarrollo industrial. Estamos para firmar o convenio ca Diputación para a urbanización dun polígono que necesitamos para asentar población e para que industrias se poidan establecer en Fonsagrada. E o segundo, que é importante tamén porque é un sector fundamental para a economía de Fonsagrada, que é a agricultura e a gandeiría. Na gandeiría, o que temos que loitar todos, gandeiros, Concello, exigirlle á Xunta de Galicia que Fonsagrada teña unha concentración parcelaria. Que os nosos gandeiros non teñan que ter distribuídas o seu terreno en moitas parcelas como é o que está sucedendo agora. Somos o concello máis grande de Galicia e solamente temos unha parroquia, un pueblo que é Penamaría que ten a concentración feita. Si queremos facer polo rural, si queremos que a xente se establezca no rural, o primeiro que temos é que dar servicios. E a concentración parcelaria hoxe é fundamental, xa ben tarde, pero nunca é tarde se diz de boa. Temos que exigirlle á Xunta que empece a concentrar, sobre todo naquelas zonas onde a ganadería é dos medios fundamentales na economía deste pueblo. Estes son ou van ser os dous eixes fundamentais do que vai ser a acción de goberno do Partido Socialista en Fonsagrada nos próximos 4 anos. Moitas gracias a todos.